Galega de Esquerda anunciamos que apoiamos esta moción do PSDG, como é lóxico, sendo congruentes co que defendimos no pasado pleno, coas nosas ideas e con enarbolar a bandeira do feminismo tal e como facemos. Dende logo deberá ser o normal, deberán apoiarlo tamén o resto de grupos, atendendo as razóns dadas pola señora conselleira no pasado pleno. Se non ten coñecemento algún do anteproxecto de lei, non deberá, polo tanto, ser motivo, non deberá ter ningún tipo de motivo para oporse pois, a túa lei e, polo tanto, non deberá haber problemas de votar esta moción defendéndola neste Día Internacional de Acción pola Saúde das Mulleres. No pasado pleno achegáronse datos sobre o cumprimento na actualidade da lei na nosa comunidade, pero nada opinou a señora conselleira, que xa non está aquí, da conveniencia ou non de modificar a lei de prazos. Probablemente, pois probablemente porque non queira ter que posicionarse a favor da reforma antes de tempo. O do Partido Popular, polo tanto, semella pois un globo sonda para ver como reacciona a sociedade, a verdade que fan, pois bastante a menudo. Soltan pois unha cousa moi grave, logo proban a ver que pasa, a presentan recortando un poquiño o que presentaron nun inicio e, polo tanto, se dixen como defensores, pois neste caso, dos delitos das mulleres, porque que vos son que atenden pois o que lles din as cidadás e os cidadáns. Nos, desde logo, xa advertimos que non imos consentir pasos atrás neste senso, sobre todo despois das barbaridades escoitadas da bancada popular no pasado pleno. Díxosenos que interviñamos un marcado carácter ideolóxico. Eu non sei se é así, pero que é de marcado carácter ideolóxico misóxino, heteropatriarcal e androcéntrico é supoñer que existe un conflito de intereses entre a vida dunha muller e a dun feto. É ver un conflito legal onde non o hai. Porque o feto estará recoñecido como ben a proteger, pero a vida dunha muller é un dereito fundamental, un dereito constitucional e, polo tanto, un dereito superior. E, polo tanto, non existe tal conflito, porque senón, e xa o expliquei outro día, un cigoto tería os mesmos ou máis dereitos que calquer muller xa nacida. O cal é un disparate e vai claramente en contra dos dereitos humanos. Porque, señor, senón, señoras do Partido Popular, calquera destas células tería máis dereitos que a vostedes, sería unha vida superior a vosa. Isto que vemos que un cigoto dividíndose tería os mesmos ou máis dereitos que a vida de calquer muller, incluída as das señoras do Partido Popular. Aquí chegouse a dicir a sandez e a barbaridade de que se vulneraba o equilibrio entre o dereito da muller e dun feto con enfermidades extremadamente graves e incurables. Iso só é propio de ideoloxías fundamentalistas católicas. Insinuar que un aborto nun caso de grave malformación é ofender ás persoas con discapacidade e non só ser unha persoa curta de miras, senón manipuladora e cruel que as mulleres que, desgraciadamente, se atopan nesta tesitura e teñen que abortar. E como xa dixen o outro día, curiosamente, vostedes veñen coa súa clase de moralina a dar leccións pro vida cando aplican medidas políticas en contra da vida dos xa nacidos. Moito defender os non natos, pero unha vez paridas e paridos, os deixamos a súa sorte con medidas como a que comentábamos antes, na que se retiraban produtos farmacéuticos que empregaban incluso bebés recén nados. Polo tanto, moito defender o dereito á vida coas complicacións que sexan, incluso con graves malformacións, e logo retiramos o financiamento de medicacións, de sondas vesicais, de próteses. Este é o seu cinismo político. Defenden, polo tanto, o dereito á vida, pero a unha vida indigna. Non defenden o dereito a unha vida digna. Recordemos, o dixen aquí outro día, que o 20% das nenas e nenos no consunto do Estado viven en situación de pobreza. Resulta unha irresponsabilidade defender os nacementos a toda costa. Disminución das pensións, conxelación, aumento dos impostos, aumento do IVE, aumento dos prezos do consumo, nula creación de postos de traballo, son vostedes uns irresponsables nesta materia. Moitos se preocupan porque aborten as rapazas de 16 a 17 anos,
pero non fan nada para instaurar unha educación sexual adecuada na escola, no instituto, ademais de nos centros de orientación familiar e nos centros de saúde. Se tan preocupados están, señorías, por que non gastan o que pode custar a visita do Papa en educar as mozas e mozos sexualmente para evitar os embarazos non desexados? A mí gustaríame, desde logo, sabelo en aprender saúde sexual e no uso dos anticonceptivos. Sería moito máis productivo que ese señor nos visitase. Se están tan preocupados polo dereito á vida, por que non invisten o que gastan en curas na sanidade pública, en contratar mestres que eduquen as nosas nenas e nenos? Se tanto lles preocupa por que o Goberno Central non emprega o que vai a gastar en reparar a capela do Val dos Caídos nalgún escola infantil ou en pagar os anticonceptivos das mulleres e dos homes. Non se atreven, non son capaces, porque están imbuídos neste resurdimento franquista que aupa este tipo de moralina. A da peineta e a mantilla, a da sección femenina, a dedicarse ás súas labores. Defender que as mulleres non poidamos decidir sobre os nosos corpos, sobre a nosa maternidade. Defender que nazan nenas e nenos non desexados, que veñan nenos a este mundo sin garantirlle nin o dereito á alimentación, non é mostra dunha doble moral, sino que mostra da falta de moral que vostedes teñen. Porque, señorías, ata as asociacións de mulleres católicas se manifestaron en contra de esta probable reforma. Se pensan vostedes, tanto que murmuran nos seus escanos, que estou equivocada, amosen o contrario e voten a favor da moción. O digo, o repito, ningún goberno debe legislar sobre que non é seu. Os corpos das mulleres pertencen ás mulleres, non son do goberno e non deben legislar sobre eles. A nosa maternidade, señorías, a decidimos nos. Nos nosos corpos non manda nin o señor Gallardón, nin o señor Fernández Díaz, nin o señor Reiflá. Nos non necesitamos tutores nin paternalismo. Nos nosos úteros e nas nosas vaxinas mandamos nos. Señorías, forzarnos a parir tamén é violencia institucional.